Muy buenas tardes, bienvenidos a una nueva edición de Vigo a Debate. Si hace 2 semanas hablamos del inicio del curso escolar en infantil y en primaria, pues hoy nos queremos centrar en secundaria, donde tras la presión de los docentes, pues se logró aplazar una semana el inicio del curso. Tenía que empezar el 16 y finalmente será la próxima semana, el miércoles que viene, el día 23. Pese a ello, sigue habiendo críticas, sigue habiendo malestar con la Xunta de Galicia. Por ejemplo, esta tarde en diversos puntos, no solo de Vigo, sino también en nuestra área metropolitana, hay concentraciones a las 7 de la tarde, convocadas por los sindicatos y también apoyadas por diferentes asociaciones. Así que vamos allá con este debate y tenemos pues 3 puntos de vista. Tenemos al de los docentes, profesores, al de padres y madres y también pues a una alumna que nos puede explicar un poco pues cómo viven este inicio de curso previsto para la secundaria, la ESO, la bachillerato y también los cursos de FP. Así que saludamos a los 3 protagonistas. En primeiro lugar, a un profesor de Economía, Noí Rodeira de Cangas, Sergio Núñez. Que tal? Moi boas. Hola, moi boas, que tal? Temos tamén con nos o presidente de FOAMPAS, que é a Federación Olímpica de Nais e Pais, Miguel Álvarez. Moi boas. Hola, moi boas. E temos unha representante do Sindicato de Estudantes en Vigo, que seguro que nos pode tamén contar ben de cerca as súas impresións. Caterina Calviño, moi boas. Hola, moi boas. Pois unha vez que estamos xa presentados, e que queda unha semana para ese inicio do curso, como vedes? Crede que os centros chegarán a tempo? Que vos preocupa máis? Como vivides esta situación, este impasse un pouco de que vai pasar, e se o mellor necesitades incluso máis tempo para comezar o curso? Se queredes, comezamos o turno de palabra pois por orden de presentación, así que empiece Sergio primeiro. Vale. Bueno, vamos a ver, os centros, a mí me gustou, vou parafrasear unha compañeira do Alexandre Bóveda que escoitei na radio, que comentou que os centros fixeron os deberes, pero que non cumpriu foi a Consellería, porque no último momento cambiou outra vez as reglas de xogo, non? Entón, eu creo que a maioría dos centros están preparados para comezar, pero que ten que decidir si quere apostar por recursos para que inicie o curso é a Consellería. O problema está en que se comezaron a facer todos os cambios, incluso obras na última semana, para garantir ese 1,5 metro que se nos, bueno, que viñamos demandando e que ao final a Consellería aceptou o 31 de agosto. Pasados 7 días dixeron que non, que ese 1,5 metro que era moito, porque, bueno, dixo o propio conselleiro, nunca pensei que medio metro fora tanto. Entón, claro, normal, así non dá tempo a empezar o curso, é dicir, xa se fixo todo a contrarreloj e, ademais, bueno, cando a comunidade educativa empezou a manifestarse e a pôr en alerta que nos teníamos que planificar, estábamos falando de principios de xullo, que normalmente cando todo o curso se planifica nos centros internamente, pois empeza a contar xa na primeira quincena de xullo, xa se sabe o cupo de profesorado que vai haber, prácticamente máis ou menos sabes os grupos. Pode haber, sí, é certo que hai rapaces de setembro que entran e saen, pero bueno, o grosso do curso está organizado en xullo. Claro, que estamos falando que se nos cambiaron as regras de xogo pois o 7 de setembro, o 6 de setembro, non? Entón, bueno, polos centros non vai quedar que o curso non comece, que decir, todos o que queremos é comezar. Se a Consellería está cambiando cada semana, pois non sei, eu creo que aí ahora mesmo a bola está no tellado da Consellería, que ten que decidir se quere que se comece ou non. Miguel? Pois, bueno, como di ben Sergio, esta falta de planificación tan abrumadora que ten a Consellería de Educación, que nos desde as federacións de AMPAs, pois xa desde o confinamento, pois trasladámoslle pois a nosa intención de que fixeran uns escenarios, sempre poñéndose no peor dos casos, para o inicio do curso escolar, porque o inicio do curso escolar todo o mundo sabemos que é en setembro. Por lo tanto, todos os membros da administración autonómica que é a competente neste ámbito, pois tiñan que ter xa unha planificación con anterioridade. Que pasa? Pasou o verán sen ter claro as medidas a adoptar. Primeiro foi 1 metro entre cadeiras, despois, eso foi o 14 de xullo, o primeiro protocolo que emitiu a Consellería fronte ao contexto COVID-19. Despois, dadas as circunstancias que todos sabemos que
finalmente, incluso na comunidade científica, está demostrado que o virus transmítese principalmente por vía aérea, polo tanto, temos aí un problema de que os aumentos dos aforos poden, en lugares pechados, poden dar unha transmisión comunitaria, pois tiveron que rapidamente mudar a finales de agosto, despois da reunión da sectorial a nivel das autonomías, pois tiveron que facer outro protocolo forzados porque tiñan que aumentar a distancia interpersoal, sobre todo. Entón, claro, isto aos institutos que son, digamos, os que máis viron afectados esta normativa, porque para primaria e infantil, increíblemente, este protocolo que está adoptado non se cumpre, porque eles falan dun grupo burbulla que non é tal, porque na vida, nas circunstancias normais dos rapaces e rapazas, pois teñen outros contactos fora da escola. Pero bueno, volvendo dos institutos, digamos, que eles xa empezaron a planificar esa distancia interpersoal de 1,5. Pois vendo os desdobres que podía haber, que número de profesores poderían facer falta para ter completa todos os cursos, a programación, e, claro, cando mandaronlle as necesidades á Consellería de Educación, pois víronse que probablemente era un número de profesores que era increíble e que non querían adoptar esa decisión de contratación. Dilataron esa decisión, mentras tanto a Consellería de Educación caiu en pleno, todos os cadros directivos da Consellería caíron e non tomaron unhas decisións rápidas para poder, digamos, comenzar o curso o día 16. Por eso tiveron que adialo unha semana máis. Sí. Catalina? Sí, dende o sindicato de estudantes creemos que estos protocolos son ridículos e que dicirnos que lavar as mans 5 veces ao día ou manter unha distancia de seguridade non nos garante que non nos vayamos a contaxiar e creemos que isto é unha artimaña e que tanto a Consellería de Educación, o Ministerio de Educación, que non ten nada que dicir neste inicio do curso, que o propio Ministerio, que é o último en esta clase de protocolos, non diga nada, bote a pelota para o tellado dos institutos da Consellería, pois creemos que unha ridiculez, e tamén que logo que non haxa como un protocolo unificado para todo o Estado, senón que cada instituto faga o que lle veña en gana, que cada un faga o que lle pareza sen que sexa obligatorio que se manteña unha distancia ou que se faga unha serie de cousas, pois creemos que non é normal. Entón, sobre todo tamén na Xunta, con Feijóo, creemos que se está facendo unha campaña de propaganda con mentiras e falsedade, dicindo que van a contratar a 1000 profesores, cando en realidade só se contrataron 270 profesores a tempo parcial, polo que a maioría de institutos e colexios siguen estando como ano pasado, co mesmo número de docentes, non chega para poder paliar esta pandemia e todo o que conleva. Creemos que isto non chega ao mínimo que se pide. Vimos que nestes 6 días que se empezou en algunhas zonas do Estado a ir a clase, que xa houbo 200 incidencias e que isto cando empece o 23 nos demais zonas de Galicia e noutras comunidades que se vai multiplicar por 10, 20 ou 30, polo que creemos que é un momento para rectificar, para cambiar esos protocolos, para facer algo que de verdade nos garanta o noso dereito á educación pública, que deixen de xogar cos nosos estudos. Bueno, que tamén o das mamparas que dicíades, pois non é unha ridiculez, tanto como demais, que ti les esos protocolos e insultan a inteligencia de todas as persoas que o lean, polo que non nos vamos a quedar de brazos cruzados
O que nós dicimos que se debería facer é facer un plan de rescate para a educación pública, xa que se le va recortando todos estes anos, tanto en Galicia como en todo o Estado, que se rebaixe os ratios pola clase, eso xa antes da pandemia xa era necesario, xa que con 30 alumnos por clase non se pode garantir unha educación boa. Agora máis, xa que con 30 alumnos non se pode manter a distancia de seguridade, etc. Logo, contratar máis profesorado, como xa dicíamos, que sexa verdade, non dicir mi profesores e logo non facelo. Logo tamén persoal de limpeza, persoal para os comedores. Vemos tamén que este retraso de a semana pasada, que iba a empezar o 16 e agora que vai empezar o 23, danos toda a razón en que non existen uns protocolos seguros, e que hai que garantir que este curso sexa seguro para todos, entón que se vaya retrasando semana tras semana e que estemos a expectación de se vai comezar ou non, danos totalmente a razón de que non existe unha garantía de que vai ser seguro. Polas vosas verbas entendo que queda moito por facer, que hai moitas incógnitas en riba da mesa, e claro, un pregúntase, vai haber contaxios, eu creo que iso é unha evidencia, vai ser imposible evitar, estades preparados ou credes que as institucións estades preparadas para un plan B? O sea, como actuaríades nos vosos casos, Noia Rodeira, por exemplo, os pais e nais, como tedes pensado actuar, se os vosos fillos deben ir ou non a clase, porque claro, xa están na idade algúns que teñen que ser obligatorio, tamén os estudantes se teñen medo, como vedes ese tema e ese plan B famoso que tería que estar en riba da mesa, e se credes que está aí listo ou cando isto chegue, cando cheguen os contaxios, isto pode ser un auténtico caos? Bueno, vamos a ver, o problema do plan B é que nos obriga, pois, por exemplo, que haxe un contagio que obriga unha aula a ir para confinada, non? Como xa está vendo, por certo, en algúns centros en Galicia, que están empezando xa a haber casos e están empezando a confinar, pois, a mitade da aula ou un profesor ou toda a aula, non? O problema, para min aparecen dúas cuestións, non? A primeira é a de conciliación, quer decir que como pais, non? As familias, pois, no momento en que se confina unha aula, o teu fillo non sexa positivo por COVID ou a tua filla, pois quen atende ese rapaz ou esa rapaza, non? No caso de secundaria, pois o mellor, bueno, pola idade dos rapaces pode haber unha pequena capacidade para que o mellor a partir de certas idades podan estar sós na casa, pero en primaria, por exemplo, pois parecenos inviable, non? Que un rapaz de 9 ou 10 anos de repente este 10 ou 15 días na casa só polas mañás, non? A alternativa, pois, en moitas familias é deixalo cos avós, que é precisamente unha das persoas coas que non se deben deixar, non? Está despois o tema da brecha digital que está presente, que non se fixo absolutamente nada, quer decir, é complicado tamén facelo en 6 meses, non? Pero sigue estando aí, que non é só decir, bueno, pois vamos para casa, conseguimos quen vai estar con esos rapaces, ven a seguinte parte que bueno, se eses rapaces teñen unha conectividade, se teñen un computador, se hai quen controle o uso dese computador, porque nós o que observamos era que, inda que nos deramos os ordenadores aos rapaces, era difícil controlar que sucedía na casa con esa utilización do ordenador. Ao final recurrías a chamadas, non atendían, non sabías nada. A veces se perde o fío aí, non? Que coa presencialidade non se perde, non? Despois, a nivel interno, a min o que máis, eu penso que prácticamente a todos os equipos directivos, non? É o noso equipo directivo, pero, bueno, e os compañeros, que máis medo nos dá é no momento en que empeza a haber casos puntuais, porque, claro, que, por exemplo, haxe unha aula con un positivo, eu, por exemplo, me tiña que confinar, pois son 5 grupos que de repente o docente desaparece unhas horas. Sí, eu podo facer teledocencia máis ou menos, mellor que peor desde a miña casa, pero os grupos que eu teño que non están confinados siguen estando no instituto. Entón, durante esas aulas, o sea, durante esas horas, eles que fan? Me van a ver, non me van a ver? Eso non está nada claro, porque tampouco se... É dicir, estamos debatindo o fundamental, que é a presencialidade. Quanto máis vamos a chegar a ese plan B. O sea, é que, bueno, claro, estamos moi verdes. E é triste porque, bueno, isto en maio, por exemplo,
en maio máis ou menos xa se intuía que a cousa iba a ser longa, era grave, que tiñamos que empezar xa a pensar neste curso. Fíxate, estamos no 23, 24, 25 de setembro en secundario e en bacharelato. Para comezar o 27, o protocolo di que as 2 primeiras semanas teñen que ser de atención socioeducativa, emocional, co cual estamos falando que ata o día 10 de outubro aproximadamente non vai empezar o que a instrucción, por decirlo así, curricular, non? Bueno, eu penso, por exemplo, incluso nos rapaces de segundo bacharelato que xa non ten que enfrentar a selectividade e estamos falando de que xa van con un mes de retraso. Moitas dúbidas, sí. Miguel? Sí, home, volvemos á mesma, digamos, historia de antes, de falta de planificación por parte da Consellería. Se non ten claro como é o protocolo para a presencialidade, para a educación en liña, pois ainda están máis verdes, porque sacaron agora, bueno, hai uns días o tema da semipresencialidade, pero ni siquiera o configuran como debe ser, como é esa semipresencialidade, que é unha clase en streaming, online, para a mitade do grupo na casa e a mitade no aula, ou é que se reparten as entradas dos grupos e saen do instituto, o sea, divides a clase e uns están e outros non, e os que non están, que fan na casa? Non está moi claro. Entón, bueno, penso que a falta de, diríamos, de profesionalidade, porque vamos a falar claro, se a Consellería, se o cadro directivo da Consellería estivera nunha empresa privada, pois terían que votalos a todos, porque esta falta de planificación non é normal. Teñen que ter xa os protocolos con adianto e con unhas garantías para poder leválos a cabo. Xa sabemos que o que dicíamos ao principio, a seguridade sanitaria absoluta non existe, polo tanto vai haber contaxios, pero para que exista unha planificación do que vai ocurrir cando hai contaxios, hai que facelo con tempo e explicando perfectamente á comunidade educativa, aos equipos directivos, profesores, as familias, por suposto que temos incertidume, porque claro, ao final non ter claro as cousas crea medo e crea imposibilidade de ter unha seguranza cando envías o teu fillo ou filla ao colexo. Todo o que vai pasar despois se ocurren esos contagios. Entón, non sei, o sea, as medidas non están sendo claras ni suficientemente proyectadas para poder ter claro o escenario que pode haber se existe ese peche de aulas ou ese peche de centros. A educación en liña, polo menos na educación pública galega, dun xeito estable e claro, non é posible, porque entre que hai unha fenda digital de dispositivos, de conectividade, incluso a veces de pedagogía dos pais para poder explicar aos seus fillos e fillas como faise esa educación en liña. Incluso hai fenda digital de algúns profesores. En secundaria é menor, porque a xente está bastante máis adiantada nestas tipo de conexión, ¿no? Pero na primaria, un pouco debido a que as plantillas están un pouco embellecidas, pois moitas veces esos profesores non están, digamos, axeitados a estas novas maneiras de educación en liña. Entón, bueno, existen moitas imposibilidades para que esta educación en liña teña lugar dunha maneira fluida e segura e continua no tempo. Polo tanto, todo son incertidumes e todo é unha planificación un pouco a salto de cabalo, como se suele decir, non? Pasa isto, vamos a mandar un novo protocolo, un novo decreto, un novo formato, pero non está claro para os equipos directivos ni para as familias. Polo tanto, digamos que de momento non vexo eu que se poda facer unha educación online ou en liña dunha maneira fluida e continuada. Sí. Semipresencialidade é un concepto que falabades agora, que tamén dixo a Xunta de Galicia. Non sei, Catalina, como ve iso? Como se ve que eso pode ser unha alternativa
ou esa educación online pois sería posible, e de calidade, que tamén é a telo en conta. Sí, hai moitas incógnitas, non sabemos eso, o que comentaba Miguel, que, ou non sei se foi Sergio, de que se reparte o grupo a unha metade ou a outra, se van uns pola mañá, outros pola tarde, como se reparte eso, a que familias dixlle o teu fillo ten que ir para casa, facer isto, non sei que, se non teñen eso, acceso a internet ou non saben manexar un ordenador ou así, é moito que organizar, non existe eso, unha planificación, hai moita incertidume, eso pois non é bo, xa que a escasos días de que comece o curso non se sabe da semipresencialidade se vai levar a cabo no teu centro ou non, porque eso, claro, cada centro o fai a súa maneira. Se lles parece se vai unha semana alí, logo a outra semana falo ti desde a túa casa, ou se vas unhas horas e logo marchas para casa. Eso ninguén o sabe, por parte do alumnado, ter esa incertidume de que vas a ir non sabes o que tes que facer, nin como vai ser o teu curso. No meu caso, empezando o bacharelato, sí que é complicado, xa que conta para a universidade, para a selectividade, perdendo así tanto tempo, non tendo unha garante de que o curso logo, aínda que tarde un mes en comezar, logo vai ir ben e non vai haber contaxios, vamos perder outra vez confinados un tempo ou a saber o que pasa, pois, claro, xérate dúbidas, medo de que logo non consigas os teus obxectivos ou o que pase que logo vayas mal preparado para outros cursos seguintes, e que a educación é un dereito básico que todos temos e que non se pode xogar así coa xente. Bueno, pouco máis que añadir. Fálase moito do tema das mamparas. Isto é a mellor solución para evitar os contaxios nas aulas. Está o tema da ventilación, que hai moita xente que cree que esos 10-15 minutos entre clase e clase non son suficientes para ventilar unha aula onde poden estar tranquilamente 25 persoas sen contar o profesor. De todos isto que se fala, que é o que máis vos convence, vos parece máis seguro e máis adaptable tamén á realidade dos nosos centros aquí en Vigo e a nosa área metropolitana? A mí o que máis me convence é a presencialidade, desde logo. Porque, Sí, pero dentro da presencialidade, como controlamos? Cal é o método de control que vos parece máis axeitado ou sinxelo de poner en... É dicir, e aparte porque tamén son as evidencias científicas. É dicir, por exemplo, as mamparas están basadas nunha cuestión na que se considera que o virus se contaxia a través das gotículas, non? Entón, bueno, as mamparas frenan esas gotículas, pero parece ser que xa cada vez é máis alta a evidencia de que hai unha capacidade de aerosoles, non? Que permanezan no aire en lugares mal cerrados, non? Hai un criterio que sacou o Ministerio de Saúde de Xapón, xa hai 3 meses aproximadamente, que fala das 3 Cs, que, bueno, en castellano, espacios pechados, concurridos, e con contactos próximos, non? E entón di que esos son os lugares onde máis probabilidade, maior risco hai do contagio, non? Eso é unha aula é un espacio pechado, concurrido, con contactos próximos. Entón, a vía para a presencialidade ten que ser eliminando esas 3, non? Pondo mamparas e tendo 30 persoas nunha aula de 60 metros cuadrados ou de 50 metros cuadrados, non garantizas que haxa, porque ao final estás cumprindo as 3. Sí que é certo que garantizas, pois, bueno, a protección desas gotículas, pero non o que o ambiente no aire, non? Ventilar 5 minutos ou 10 minutos, sí, podría ser. O que pasa que, por exemplo, mira, entrocando un pouco, comentou Catalina ao principio, non? Catalina ao principio comentaba unha cousa que é certo que se comenta bastante, e coa que eu non estou moi de acordo, non? Que é que debería haber un criterio
único por parte do Ministerio para todo o Estado a partir de aí traballar, non? Bueno, hai un criterio único, que é o do 1,5 metro de separación, que tamén é 1 metro entre mesas da OMS, que volvemos ao mesmo, non? Que é unha cuestión de aforo dos espazos, non? A partir de aí eu penso que as competencias son das comunidades, o sea, non penso, son das comunidades autónomas, e cada unha ten que facer uns protocolos tamén adaptados. E con respecto aos centros, eu tampouco estou... Dicir, eu vexo ben que os centros teñen alternativas diferentes. O problema está en que esas alternativas que presentan os centros, que son os que mellor conocen a súa situación e como poden evitar os contagios, chocan coa inacción da Consellería, con criterios cambiantes, e con cousas como que non permiten, non? Por exemplo, claro que se podría alternar mamparas, semipresencialidade e presencialidade, pero que mellor o sabe son os propios centros. É dicir, cada centro poderíamos organizar mellor e dicir, bueno, pois mira, nesta aula sí vamos facer semipresencial certas materias, as quais vamos a quitar horas de presencialidade porque é factible facer traballos ou actividades cada un desde a súa casa, entón son horas e tempo que digamos, os rapaces non terían que estar nas aulas, ou hai certas aulas nas que, bueno, pola propia dinámica da aula ou por a capacidade de ventilación, etc., pois o mellor se podrían establecer mamparas de separación entre o alumnado, pero claro, eso os centros planificando con 1 mes e medio, 2 meses, o facemos perfecto. Se a Consellería che garantiza, bueno, pois os recursos que necesitéis para garantizar todo isto e que sexan adecuados, os vandes a ter. O problema está en que eso non o garantizan. Cando dixeron que sí que iban a garantizar, depois botáronse atrás. Entón, claro, é difícil... É dicir, as tres opcións son válidas en diferentes contextos e eu creo que os centros aí é onde está a parte interna, non? O que non pode ser, é dicir, semipresencialidade para todos, non, porque a semipresencialidade para todos non funciona. Claro. E incluso para un mesmo grupo, o que vos digo, para un mesmo grupo en diferentes materias, podrían ser unhas perfectamente presenciais 100% e algunhas semipresenciais. Claro que podría ser, pero eso requiere un traballo importante previo nos centros e unha aposta decidida da Consellería, non? Que eso é o que falta. Temos que facer unha pausa publicitaria agora e retomamos este debate sobre o inicio do curso escolar en secundaria.